Comezan as obras no barrio do Fardel e prosigue o plan de mellora de infraestructuras con distintas obras no Carballiño. A oposición de Castrelo de Miño non apoiou no pleno extraordinario de onte a ausencia do Goberno nacionalista de ratificar o pacto antitransfugismo. Hoxe tivo lugar a celebración da romería de Santa María Madalena, que este ano viu reducida en gran medida a afluencia de xente. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Hoxe hai unha lixera suba no número de casos activos de coronavirus na comunidade galega a pesar do gran número das altas. Hai 180 infectados por coronavirus en Galicia. Na última actualización, o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 180, deles 98, 8 menos, son da área de Lugo, onde está o brote da Mariña. Mantemos o número de 5 persoas infectadas de coronavirus na área sanitaria de Ourense. Do total de pacientes positivos, un máis, 8, están en unidades de hospitalización e non hai ningún paciente nas UCIs galegas. Polo de agora, hai xa en Galicia un total de 11.131 persoas curadas, 15 máis nas últimas 24 horas e, afortunadamente, seguimos sen rexistrar falecementos. Os senadores populares de Ourense reclaman ao goberno de Pedro Sánchez que devolva os servizos sanitarios aos galegos e galegas, e especialmente os que viven na provincia de Ourense. Os senadores ourensáns Jesús Vázquez Abad, Carmen Leite, Miguel Ángel Viso e Francisco José Fernández, o alcalde de Leiro, rexistraron unha nova moción, a terceira xa sobre este asunto, ademais dunha interpelación ao ministro de Transportes para que repoña os servizos ferroviarios. Tamén fixeron unha nova batería de preguntas escritas que reclaman que se corrixa o agravio que din que están a sufrir os usuarios do ferrocarril en Galicia e máis concretamente na provincia de Ourense. Argumentan que a estrategia de Renfe con respecto á súa política comercial está a levar á perda do liderado do tren como medio de transporte preferido polos galegos para viaxes de longo percorrido. A diminución da oferta, así como a mala planificación dos horarios, están a provocar que o número de usuarios sexa agora residual. Hoxe comezaron xa os traballos no barrio do Fardel e continúan outras obras de mellora de infraestructuras no concello do Carballiño. Remataron as obras de asfaltado do acceso e da zona de aparcamento do pabillón municipal de deportes Paco Chao. Trátase dunha intervención moi necesaria, posto que tanto o firme da calzada de acceso como o aparcamento estaban moi deteriorados. O alcalde Francisco Fumega informou tamén da licitación da obra de adecuación do acceso á piscina municipal. O entorno do pabellón presentaba un estado deplorable en canto ao que era o firme do entorno, e o que se levou a cabo foi o asfaltado en quente da totalidade do que é o aparcamento e as estradas que limitan e delimitan o pabellón municipal. Era unha obra necesaria, permite xa ter renovado dende o pabellón ata Veiga todo un quente, até o campo da festa, e prácticamente esa zona, ahora está en licitación o que é o acceso á piscina e o acceso e outras obras, pero co acceso á piscina quedaría prácticamente rematada. Nas rúas Eusebio Lorenzo e Blanco Amor, no entorno da Veracruz, están rematadas a renovación da canalización da rede de abastecemento e saneamento e as beirarrúas. Únicamente falta o asfaltado en quente, que está previsto que tome aínda 2 semanas máis de obra. A adxudicación desta obra foi por un importe de 79.327 euros. A empresa que estaba a construir o que é Eusebio Lorenzo e Blanco Amor xa se desplazou onte, comenzaron os traballos na rúa Maside, Beariz, Piñor, Punxín, o que é o barrio do Fardel, comenzaron xa a picar a rúa para meter totalmente renovada o que é a traída de augas e despois posteriormente proceder ao seu asfaltado, mentres que tamén xa comenzan para a semana o que son os traballos nas rúas todas detrás do xulgado ata o campo de Espiñado, Comunidade Autónoma de Madrid, de Rioxa, etc.
As obras da Rúa Saleta que conlevan novo asfaltado, reposición da rede de abastecemento e saneamento, beirarrúas e iluminación LED remataron a beirarrúa esquerda e se procederá ao asfaltado nas vindeiras semanas. Francisco Fumega explicou que o arquitecto municipal traballa nunha segunda fase para renovar a beirarrúa dereita en función das cesións de terreos dos propietarios afectados. Estas obras, xunto coas que se realizan nas rúas Madanela, Solana e San Benito, suporán unha mellora significativa dos viais deste barrio, cuso estado era moi deficiente. A Solaina, a Madanela e a Saleta. A Saleta xa se rematou a beirarrúa pola marxe esquerda, baixando, vaise a proceder tamén nas próximas semanas ao que é o asfaltado e terminaría a primeira fase. Logo, o Sergio xa está, o arquitecto municipal está redactando xa o proxecto po que sería a segunda fase, que consiste, bueno, sempre que a totalidade dos veciños cedan as súas propiedades, dicir o que corresponde ao vial, sempre que cedan, xa digo, pois sería levar a cabo a construcción da beirarrúa da marxe direita baixando. E o que é a Rúa Madalena, a Rúa Solaina e a Rúa Solaina e a Rúa San Benito, pois o asfaltado xa da totalidade do conxunto até o que é o grupo escolar, Calvo Sotelo, que tamén presenta un estado moi lamentable. E xa deron comezo as obras no barrio do Fardel, nas rúas Beariz, Boborás, Leiro, Maside, Punsín e San Amaro, pola mesma empresa adxudicataria Construcciones Fechi, que realiza os traballos nas rúas Blanco Amor e Eusebio Lorenzo. A vindeira semana comezarase cos traballos de renovación das rúas Baleares, Rioxa, País Vasco, Navarra, Aragón, Extremadura, Madrid e Cataluña. A empresa que estaba a construir o que é Eusebio Lorenzo e Blanco Amor xa se desplazou onte, comenzaron os traballos na rúa Maside, Beariz, Piñor, Punxín, o que é o barrio do Fardel, comenzaron xa a picar a rúa para meter totalmente renovada o que é a traída de augas e despois posteriormente proceder ao seu asfaltado, mentres que tamén xa comenzan pa semana o que son os traballos nas rúas todas detrás do xulgado ata o campo de Espiñado, Comunidade Autónoma de Madrid, de Rioxa, etcétera, etcétera. E a maiores, co que se remataría o superávit do Concello, procederanse a realizar as obras de humanización e modernización en varias rúas de Arcos, así como nos viais entre modelos Paciños, Pola e Zafra e outras actuacións en Batallás e na Esgueva. A semana pasada adxudicamos o que é, digamos, a modernización de Arcos, con un montante importante económicamente que vai a permitir, pois, arranxar o que é a Rúa Pico Seco, o que é a Rúa Penagrande, o que é a Rúa Volante e varias rúas internas do propio núcleo de Arcos. Así como, bueno, pois tamén sacamos a licitación o que é o tramo Modelos Paciños en Quente, o que é o tramo de Pola, a parte que xa se asfaltará en Quente da estrada que vai pa Zafra, e pequenas obras pois no rural, en Batallás, en Arcos, na Esgueva, co cual, bueno, pois remataríamos o que era a utilización dese superávit que ten o Concello do Carballiño. O espazo natural do Parque Municipal do Carballiño acolle a maioría das actividades e dos xogos do campamento de verán do Concello. Unha veintena de nenos e nenas de entre 4 e 12 anos participan na primeira quenda do campamento de verán do Concello, que organiza dun xeito totalmente gratuito. A concelleira que dirixe a área de Benestar Social, Igualdade, Sanidade, Educación e Servizo de Normalización Lingüística, Guadalupe Sobrado, realizou esta mañá unha visita ao campamento e participou nalgunhas das actividades. Dende o pasado 20 de xullo e ata o 7 de agosto, en horario de 9 da mañá a 2 da tarde, os monitores de Mais Escola realizan diversas actividades creativas e xogos que se desenvolven con todas as medidas de seguridade sanitaria nas instalacións de Bo Día Familia e no Parque Municipal. O bo tempo que se está a ter neste mes de xullo contribúe a que moitas destas actividades e xogos poidanse realizar ao aire libre. A segunda quenda deste campamento terá lugar do 10 ao 28 de agosto.
A maioría da oposición de Castrelo de Miño non apoiou no pleno da pasada tarde a ausencia de ratificar o pacto antitransfugismo asinado en 1998. O alcalde Esteban Suárez convocaba con urxencia esta sesión para reafirmar o pacto de boas conductas e antitransfugismo asinado a nivel nacional por 7 partidos políticos e que se levou a debate no Congreso a pasada semana. Os 3 concelleiros do Partido Popular, apoiados polos 2 concelleiros socialistas que comunicaron fai uns días que deixaban a súa militancia, non deixaron que se levara adiante negando esa urxencia. Esteban Suárez mostrou o seu desacordo coa situación que se está a vivir na corporación, asegurando que neste momento hai temas máis importantes que se deben tratar asociados á situación de crise. Tamén quiso aclarar que este pleno non tiña función de evitar a moción de censura, que asegura que estaban a fraguar entre o Partido Popular e o Partido Socialista, afirmando que están en todo o seu dereito de facela. Pero di que debe facerse de cara aos veciños, que son os que tomaron a decisión de quen goberna. Engade ademais Esteban Suárez que non comparte as formas que se viron onte no pleno con pelexas e insultos. Este venres celebrarán unha comisión informativa para celebrar un pleno ordinario o xoves da semana próxima. A Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia presenta mañá no Museo do Viño o seu produto institucional do ano pasado. Mañá xoves, ás 7:30 da tarde, no Museo do Viño de Galicia, en Santo André, vaise acoller a presentación dos viños institucionais da colleita do 2019. Neste evento contarase coa presenza de Rosendo Fernández, vicepresidente da Deputación de Ourense, Manuel Rodríguez Vázquez, o director de Agacal, Juan Manuel Casares Gándara, o director da EVEGA, e César Fernández Gil, o alcalde de Ribadavia. Os alumnos e profesores de audiovisuais do Instituto Chamoso Lamas estrean un documental sobre o Templo da Veracruz. Despois de algo máis de 2 anos de traballo entre rodaxes, montaxe e edición, o equipo de audiovisuais do Instituto Chamoso Lamas vai estrear o seu documental sobre o Templo da Veracruz, titulado O Andar da Pedra. Trátase dunha curta documental de 24 minutos de duración realizada por un equipo de alumnos e profesores. A proxección da estrea realizarase dentro do propio Templo da Veracruz o vindeiro martes. Faránse 2 pases, un ás 10 da noite e outro ás 11, para facilitar así que todas as persoas interesadas poidan ver este documental, xa que o aforo estará reducido a 50 persoas por pase. A entrada é totalmente gratuita e poderánse recoller as invitacións na parroquia do Carballiño ata encher o aforo. A produción galega María Soliña dará comezo o ciclo de cine na Rúa no Carballiño mañá xoves, coa proxección de 4 películas máis na Praza Maior, con entrada de balde e aforo limitado. Mañá ás 10:30 da noite, na Praza Maior, dará comezo o ciclo de cine na rúa coa película de Ignacio Vilar, María Soliña, que ven de ser premiada no Taormina Film Fest de Sicilia, en Italia. Todas as proxeccións desenvolveránse na Praza Maior, coa entrada libre, aforo limitado e cumprindo todas as medidas de separación e seguridade. As sesións comezarán todas ás 10:30 da noite. A esta proxección lle seguirá a película de animación La Gallina Turuleca o 27 de xullo. Na terceira sesión proxectarase a película francesa Los Miserables o xoves 6 de agosto e o ciclo rematará o xoves 13 de agosto coa película Joker. A Rúa Aldara vai a quedar cortada mañá entre as 6 da tarde a 1 da madrugada para a montaxe da proxección da película María Soliña.
Esta proxección de mañá obliga a pechar o tráfico o tramo da Rúa Aldara entre a Praza do Cercis e o Concello. Deben de usarse a ruta alternativa da Rúa Caridade. A proxección realizarase nunha pantalla de grandes dimensións que se montará fronte á fachada do Concello, polo que é preciso cortar este tramo da Rúa Aldara. O corte vais efectuar entre as 6 da tarde e a 1 da madrugada. Así mesmo, a parte central inferior da Praza Maior quedarán acotadas para instalar as cadeiras que se colocarán a 1,5 metros de distancia. Será obrigatorio tamén o uso de mascarilla para acceder ao recinto e haberá na entrada un dispensador de xel hidroalcohólico. O acceso ao recinto para asistir á proxección será a partir das 10:15. A Comisión de Cultura da Deputación de Ourense aborda a concesión de fillo adoptivo a título póstumo a José Luis Cuerda. As comisións informativas da Deputación de Ourense correspondentes ao mes de xullo celebran hoxe e mañá as súas reunións no Pazo Provincial. Na de Cultura abordarase a ratificación da decisión de incoar expediente para o otorgamento a título póstumo da distinción de fillo adoptivo da provincia de Ourense o cineasta José Luis Cuerda, moi asiduo ás comarcas do Carballiño e o Ribeiro. E se solicitará designar a deputada provincial Patricia Torres e a alcaldesa de Boborás como instructora do expediente. Hai máis de 800 mecenas que apoian a reconstrucción do taller de instrumentos musicais tradicionais galegos do artesán O Reverete. A noite do 11 ao 12 de xuño, o taller onde Roberto Carlos Pérez Álvarez, coñecido como Reverete, levaba máis de 10 anos traballando na parroquia de Vilaseco, en San Cristobo de Cea, sufría un terrible incendio e quedaba totalmente estragado. O Reverete iniciou unha iniciativa de financiación colectiva online para poder reconstruir o seu taller na que calquera persoa pode colaborar encargando ao artesán instrumentos ou comprando accións que se están a publicar na páxina do proxecto Berkami. Ata o de agora, xa conta con máis de 800 mecenas que colaboran con este proxecto e o importe acadado pasa dos 38.000 euros. O Reverete agradece a acollida da súa iniciativa, asegurando que non esperaba esta resposta da xente. Iso sí, o proxecto do crowdfunding remata en 4 días e ten que alcanzar a cifra dos 40.000 euros para poder facelo efectivo. Hoxe no espazo de entrevistas a Cotío, María Muleiro entrevista a este artesán luthier. Foi ese luns cando volvín dende Cardeu e vin eses 20 centímetros de escombro de cinza e foi durísimo. Eu ese día pues, paseino mal, foi un dos peores días da miña vida. Logo toquei fondo e empezou o Berkami e vin que me arroupaba a xente. No segundo día xa tiñamos a cuarta parte do que tiñamos que recaudar e, bueno, vino bastante viable, non? Sería peor se me quedara aí, pero non, día tras día houbo encargas e, bueno, pois iso é o que quero, non quero limosnas, non quero axuda da xente que me veña con 50 euros, eso a min é moi incómodo. A min gustame que a xente apoie o Berkami, que collan os instrumentos e eu sair adiante. Son consciente de que claro, moita xente dirá, 40.000 euros, xa tes aí e tal. Eu que teño é traballo, agora vou estar un ano ou máis traballando para dar esas encargas. Entón tampouco a ninguna lotería. Home, é unha maravilla, non? Que é un colchón co que eu empezo, e traballo, e compro un mínimo para poder sair adiante. Pero tampouco é ninguna lotería, Eu creo que é traballo para un ano e medio que eu vou estar vivindo deso, e de aí teño que quitar para máquinas e para vivir. Hoxe, 22 de xullo, é o Día Internacional do Cerebro. O cerebro, ou materia gris, é un dos órganos vitais do noso corpo, controla as actividades cognitivas e reaccións do organismo. Dada a súa importancia, a Federación Mundial de Neuroloxía promoveu que se lle outorgara un día, creando conciencia sobre o seu potencial, riscos e enfermidades. A edición número 53 do Rally de Ourense foi organizada en tempo récord. En algúns dos seus tramos pasará por Castelo de Miño, Boborás, Oirixo e Maside. Sinceramente,
Lo que sí os puedo decir es que si a mí hace un mes y 10 días me decís que iba a estar hoy aquí sentado, no me lo creería. Lo pensaba, pero no me veía. Es decir, nunca tiramos la toalla, siempre tuvimos claro que íbamos a sacar esto adelante, pero no me veía todavía. De hecho, la rueda de prensa de presentación, esta presentación que habitualmente sabéis que la hacemos en espacios exteriores o en lugares emblemáticos y tal, hemos querido restringirla mucho porque también somos conscientes de que en este país ha habido 28.000 muertos, de que hay 260 y tantos mil contagiados y que estamos en el momento que estamos viviendo. Otra forma que también fue una cosa que nos ayudó a sacar el rally adelante es que somos conscientes de que somos, como bien decía Rosendo, como bien decía Jorge, somos un elemento dinamizador, sin duda, de la economía orensana. Creo que los hoteles de Orense estos días pues están francamente contentos y a partir de mañana pues todos los locales de hostelería y ferreterías y demás, o sea, y aparte ya del impacto publicitario que supone el hablar del Rally de Orense en toda España. A presentación do histórico evento do mundo do motor tivo lugar hoxe coa participación do vicepresidente da Deputación, Rosendo Fernández, o tenente de alcalde de Ourense, Jorge Pumar, e o presidente da escudaría Ourense, Julio Bouzo. A proba que se disputa esta fin de semana contará con 90 participantes, 33 dos cales son pilotos da provincia de Ourense. O centro operativo e a entrega de premios será no Sardín do Posío, en homenaxe a toda unha lenda do Rally de Ourense, José Ramón González. Rosendo Fernández pediu a participantes e públicos a máxima responsabilidade. Dado lo que estamos sufriendo, lo que estamos padeciendo, los rebrotes que hay, no me queda otra que sí, insistir. El rally sí, pero prudencia también. Por lo tanto, este binomio hoy es indisoluble e inseparable. Lo que no podemos tener es grandes manifestaciones de gente, de aficionados al rally. Es un rally que mueve masas, todos lo sabemos, pero que en esta ocasión la prudencia tiene que estar por encima de todo. Por lo tanto, yo pido a todos los aficionados, también a la prensa, a nosotros mismos, a los que vamos a acudir, una sensibilidad especial porque el enemigo invisible sigue pululando por ahí y por lo tanto tenemos que combatirlo. Julio Bouzo agradeceu as forzas e corpos de seguridade aos voluntarios e a todas as persoas implicadas na organización do rally o labor que realizan, así como apoio da Xunta, a Deputación, o Concello de Ourense en municipios como Barbadás, Toén, Amoeiro, Boborás, Castrelo de Miño, Oiriso, Maside e A Peroxa pola súa cooperación xunto a todos os patrocinadores. A proba será puntuable para os campeonatos e copas establecidos no Regulamento Deportivo do CERA 2020 e para a Copa Suzuki Swift 2020. Terá un percorrido de 425 kilómetros con 8 tramos cronometrados. Mañá xoves teremos un tempo moi similar no Carballiño, 34 graus de máxima e 16 de mínima. Os ceos estarán completamente despexados. Continúa a alerta amarela por altas temperaturas que anunciou a Axencia Estatal de Meteoroloxía para o Concello de Ribadavia. A pesar de que haberá unha moi lixeira baixada das temperaturas, aínda así chegarán aos 37 de máxima e 18 de mínima. A romería de Santa María Madalena que se celebrou hoxe viu moi reducida a afluencia de xente. A parroquia de Santa Uxía de Lobás, no municipio do Carballiño, celebrou hoxe a romaría de Santa María Madalena. Centos de devotos do Carballiño e da comarca acuden cada ano á Carballeira da Madalena para asistir aos cultos relixiosos que se inician ás 8 da mañá e culminan ás 12:30 do mediodía cunha misa solemne e procesión, e tamén para desfrutar dunha xornada campestre de boa gastronomía e música de charangas. Este ano a celebración viuse afectada pola crise sanitaria do coronavirus, tanto na limitación de persoas como na oferta de actividades. As misas e os horarios mantivéronse durante toda a mañá. Dende o Concello quixeron concienciar sobre o risco sanitario das aglomeracións e recomendaban non acudir en masa a comer no recinto. Os devotos que acudiron ao lugar comentaron a tristeza de ver hoxe esta romería comparada cos seus grandes anos. Pola súa parte, os comerciantes e pulpeiros que se achegaron ata a zona comentaron a falta de xente desta edición e as escasas ventas, asegurando algúns que se non tiveran pedidos encargados xa non acudirían. É claro que se nota moito, non pouco, moito. Claro. Que estarán a romería das mellores do Carballiño.
E aquí ben sabe agora o que temos. Pero, bendito Dios, houve algo, e xa vamos contentos para a casiña. Sí, claro, por supuesto, a alegría que había outros anos este ano, pois xa vedes que nada, non? E agora ainda, bueno, pero cando chegamos a mañá, isto era un desierto, de feito contábamos que non houbera nadie comendo aquí en mesas. Agora animouse algo e algunha familia decidiu comer aquí. Sí, fai moito tempo que vemos, sobre 25, 30 anos, pero bueno, como esta Madalena ningunha. Estás notando moito? Muchísimo, muchísimo, en venta, en xente que non sube a misa, as mesas que hai para comida, todo moi baixiño está. Muchísimo, moito menos, claro, non se pode comparar. Aquí non sei, normalmente, desde o principio, desde as primeiras misas da mañán, pois hasta as 8 ou 9 da tarde, pois isto era moi concurrido, muchísima xente, muchísima. Con esto rematamos o noso informativo. Se queren seguir informándose, poden achegarse á página web www.badalnovas.com ou tamén a nosa página de Facebook. Agora lles deixamos co espazo de entrevistas de María Muleiro a Cotío. Neste caso, vai a entrevistar o artesán de instrumentos musicais O Reverete. Que pasen unha moi boa noite.